Que tal, como están? Benvidos. Este martes deixanos o anuncio da renuncia de Mercedes Rosón á súa acta de concelleira. A edil socialista toma esta decisión 2 días despois de que se produciran as eleccións primarias dentro do partido e que acabaron elixindo a Paco Reyes, o actual voceiro municipal, como candidato á alcaldía de Santiago nas próximas eleccións municipais. Paco Reyes conseguía 301 votos polos 235 de Mercedes Rosón. É unha decisión que xa tiña tomada dende o primeiro día que presentei a miña candidatura e que nada ten que ver co desenvolvemento desta campaña. Obviamente, representamos dous proxectos absolutamente diferentes e creo que neste momento a miña mellor aportación ao Partido Socialista é deixar o espacio libre para que se exprese o proxecto de Francisco Reyes. A partir de hoxe, pasarei a ser o que son, unha militante de base do Partido Socialista que ten vocación de transformar o partido desde dentro para buscar a complicidade coa cidadanía. E, polo tanto, non renuncio a seguir na política, senón que teño toda a vontade de seguir a facer política dentro do Partido Socialista de Compostela e cos mesmos compañeiros e compañeiras cos que teño chegado ata aquí. E hai novidades no caso da nena que falecía no mes de setembro no barrio de Guadalupe ao tocar unha farola. Segundo un informe da Policía Científica, a empresa encargada do mantemento non tería cumprido algunhas prescripcións técnicas. Ana Nieto perdeu a vida o 15 de setembro ao tomar contacto con esta farola do Parque Pablo Iglesias no barrio de Guadalupe, en Vite. A nena de 14 anos dispoñíase a desfrutar das festas esa noite cando recibiu unha descarga eléctrica. O informe elaborado pola Policía Científica para esclarecer as causas que provocaron o fallo eléctrico indican que a empresa encargada do mantemento non cumpriu coas prescripcións técnicas que figuraban no contrato para detectar e solucionar defectos que supoñan un perigo. A empresa Atisae tería detectadas deficiencias na instalación no 2010, que deu por correxidas no 2011. Pero en setembro deste ano o fallo nunha das farolas pasou a tensión ás outras luminarias, algo que ao parecer non tería ocorrido se se tivera instalado un diferencial de protección no cadro xeral, xa que este tería cortado a luz. É certo que existe un informe da Policía Científica que acredita algún incumprimento por parte do organismo de control e, polo tanto, lóxicamente, avaliaremos esa cuestión e tomaremos as decisións que permitan garantir a seguridade de toda a nosa rede de suministro eléctrico e para iso precisamente estamos á espera de que neste mes de decembro teñamos esa auditoría encargada. A marxe deste asunto, o alcalde visitaba esta mañá o río Sarela no tramo que vai dende o Parque de Galeras á zona de Carme de Abaixo e que o Concello está a desenvolver traballos de acondicionamento a través da súa empresa concesionaria Viacua para tratar de solucionar os problemas de inundacións que existen nesta zona. Os sedimentos ou as árbores caídas son algúns dos problemas que viña presentando o río Sarela ao seu paso pola zona de Galeras e Carme de Abaixo, provocando inundacións nalgunhas vivendas. O alcalde visitou esta mañá os traballos que o Concello, a través da empresa concesionaria Viacua, está a levar a cabo na Canle e que durarán unhas 3 semanas. Con este acondicionamento preténdese mellorar as condicións ambientais do río e evitar os asolagamentos. Desta maneira tamén se lle dá resposta a unha petición da veciñanza. É un tema que está recollido no contrato que ten o Concello con Viacua, é unha actuación que leva realizando o Concello todos os veráns, pero tamén é certo que foi unha petición realizada polos colectivos veciñais desta zona da cidade, é un tema coñecido por parte dos técnicos e dos responsables do Concello e, polo tanto, resposta a unha vontade de lóxicamente tentar millorar ambientalmente o río, tanto este como tamén no seu día o Sar, e tamén diminuir os efectos dos asolagamentos. Como destacaba o alcalde, a limpeza ordinaria do Sar e o Sarela é unha actuación que se programa nos veráns, polo que os traballos que agora se realizan nesta zona veñen ser un complemento. Nos últimos meses xa se retiraron varias toneladas de residuos dos caudais. Limpamos cerca de 26 kilómetros dos dous ríos, do Sar e do Sarela,
bueno, retirando unha cantidade importante de residuos, alrededor de 200 toneladas, e tamén madeira dos árbores que estaban mortos. Nese sentido tamén suliñar que vimos tamén de rematar esa limpeza que fixo Augas de Galicia, instancias do Concello no río Sar e no Ponte do Sar, donde pois mediante un investimento de 30.000 euros se fixo unha limpeza tamén intensa. O alcalde aproveitou a súa visita para lembrar que o proxecto de colector interceptor xeral do río Sarela está en fase de exposición pública, durante a cal o Concello vai presentar varias alegacións. Máis cousas, o embaixador interestelar Xi'an é o protagonista do concurso de cartas de Nadal que organiza o Concello a través do Departamento de Normalización Lingüística. Os nenos, ademais de pedir agasallos, tamén terán que escribir nas súas misivas algunhas historias que lles contaran os seus familiares. A Concellería de Normalización Lingüística pone en marcha este mes de decembro o concurso de cartas de Nadal. Será un certame algo distinto porque o seu obxectivo é, por unha banda, que os nenos utilicen o galego e, ademais, falen cos seus pais e avós sobre tradicións destas datas. As misivas serán recollidas por Xi'an, o xestor intergaláctico de agasallos, que xa mantivo unha reunión co alcalde para explicarlle cal é o seu labor. Mantivo unha reunión co alcalde. Nesta reunión, pois fixolle unha encomenda, entón o alcalde escribiu unha carta aos nenos e as nenas informándolles pois desta visita e trasladándolle un pouco o contido que lle encomendou Xi'an nesa xuntanza, que pedía o seguinte: Xi'an pide que os nenos e as nenas pescuden falando coas persoas maiores da súa contorna, cos avós, cos pais, cos bisavós, con quen eles queiran, sobre tradicións que eles poidan lembrar desas datas. As cartas non teñen limitacións nin de extensión nin de formato e poden conter calquera tipo de debuxo. É moi importante que cada misiva inclúa os datos completos do neno para que poidan recibir un pequeno agasallo. Haberá 3 cartas gañadoras que recibirán un lote de literatura e música en galego nun acto que terá lugar o día da cabalgata de Reis. Cada centro escolar terá unha caixa de correo para depositar as cartas ata o día 18. Ademais, ata o 31 de decembro haberá outros buzóns na Casa do Concello, na Biblioteca Anxel Casal e en varios centros socioculturais. E hoxe queremos dar a noraboa a compostelá Sonia Vizcaíno, que foi a vencedora do concurso de deseño de xoias San Eloi, que organiza o Colexio de Xoiería de Galicia. É a segunda vez que esta artista gaña o certame. Esta fin de semana celebrouse en Allariz a Gala da Xollaría Galega 2014 San Eloi, que organiza o Colexio Oficial de Xollaría de Galicia para reivindicar o oficio e aproveitando a proximidade da festividade do patrón do sector. O acto serviu para entregar os premios do terceiro concurso de deseño de xoias San Eloi, que recaeu en Sonia Vizcaíno, que tamén gañou a pasada edición. Pues la verdad estoy muy orgullosa porque es el segundo año que lo recibo y soy muy novata en este campo de diseño de la joyería, entonces pues estoy muy contenta. Lo recibí el año pasado y este año pues la verdad no esperaba recibirlo, entonces fue una sorpresa. Sonia Vizcaíno ven de rematar o ciclo superior de xollaría na Escola Mestre Mateo e a súa intención é adicarse profesionalmente a este sector. En canto ao proxecto gañador, vai ben, foi un deseño con tendencia xeométrica. Pues el diseño, ellos en estos concursos se establece una temática en la cual tú te basas para hacer el diseño y después a partir de ahí es libre, ¿no? Entonces, digamos que mi diseño, yo tengo una forma de diseñar muy geométrica, quizá un poco por mi formación, ¿no? Como arquitecto técnico, entonces se compone de 3 chapas, una de plata, otra de cobre y otra de latón. Entonces lo que le da un poco de volumen, que es quizá un poco lo que le diferencia a lo mejor de otro tipo de diseños, ¿no? O terceiro premio foi compartido entre Quinda Jaudec, de Santiago, e Raúl Diniz, de Allariz. Por certo que a medalla de ouro do colexio nesta edición foi para Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta, que non puido asistir á gala. A triatleta Susana Rodríguez, cunha importante discapacidade visual, contaxiou hoxe ao seu espírito de superación aos asistentes a unha conferencia impartida na universidade. A charla organizada pola Fundación 11 tivo lugar na Facultade de Ciencias da Educación no Campus Vida. Baixo o lema Non te rendas nunca, Susana Rodríguez
Esta moza albina de 26 anos e con só un 10% de visión animou os presentes a traballar polos seus obxectivos. Ela é un bo exemplo porque a viguesa é diplomada en fisioterapia e atópase cursando sexto de medicina na USC. Ademais, é unha gran deportista. A atleta estáse a preparar para chegar a participar nos Xogos Olímpicos de Río de Xaneiro 2016. Susana Rodríguez, que hai pouco máis dun mes era distinguida por esta casa como unha das galegas do ano, defendeu a importancia que pode chegar a ter o deporte na vida de calquera persoa. E achegámoslle xa algunhas propostas para o seu tempo de lecer, recollidas, como sempre, na nosa axenda cultural. Coñecemos como virá o tempo nos vindeiros días. A información achéganola, como sempre, en Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá en Galicia agárdanse ceos máis anubrados canto máis ao norte, onde haberá chubascos con apertura de grandes claros no oeste e sur da comunidade. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente, mentres que as máximas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán de compoñente norte. Non se agardan cambios significativos para os xoves. Así, os ceos estarán con intervalos anubrados, con máis nubes no norte da comunidade, onde haberá chubascos ao longo da xornada. As temperaturas descenderán, especialmente as mínimas, e os ventos soprarán de compoñente norte. O venres predominarán os intervalos de ceos anubrados con máis nubes no norte, onde haberá chubascos máis significativos e persistentes pola noite. As temperaturas non terán grandes cambios, con posibilidade de algunha xeada feble no interior, e os ventos soprarán de compoñente norte. Mañá en Santiago amenceremos con ceos anubrados con chubascos que remitirán pola tarde aparecendo nubes e claros. As temperaturas oscilarán entre os 8 e os 11 graus e os ventos soprarán de compoñente norte. Para os xoves agárdanse ceos anubrados e algún chubasco pola tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente norte. No venres remitirán as chuvias e teremos ceos con nubes e claros. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente e os ventos soprarán de compoñente norte. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Con isto rematamos o noso espazo de novas. Volvemos de contado co preguntoiro, nesta ocasión para falar co voceiro do PP en Santiago, Alejandro Sánchez Brunete. Volvemos agora, graciñas por atendernos.